o ano con festas, como sempre, e este ano a verdade que moi prematuramente, porque normalmente esperamos a que pase Reis, pero é que este ano a festa do Botelo é un día antes que o ano pasado, e cando é así, pois ou anunciamos a unha semana vista ou unha fin de semana, un día, claro, unha fin de semana, unha semana claro, completa. unha semana si non a completa. xente non se igual non se entera, non? Se esperamos o mércores que ven. Pois nada, como vos digo, o que vos traemos hoxe é esa 24 edición da Festa do Botelo, que ven cargada de moitas actividades e de moitas propostas que levamos xa case un ano preparando. A imaxe desta festa será este ano a imaxe da boteleira, que como ben dixestes nada máis ver o cartel é unha obra de Lola do Porto, que a verdade eu creo que quedou como moi colorida e é como capta moi ben o que é o botelo, non? E esa persoa que era encargada de encher o botelo, porque non todo o mundo podía encher o botelo, porque se o estómago se rompía, tiña que ser unha persoa que tivese pericia e que estivese acostumado. Pois iso é o que intentamos transmitir con este cartel: tradición e coidado, non? E excelencia, que é o que rodea a esta nosa festa do Botelo, porque cando algo funciona, para que modificalo? E as novidades deixámolas para o ano que ven, que toca a 25 edición, e polo tanto aí sí que haberá algunha novidade. Xa estamos dándolle voltas, porque esa festa ten que ser aínda máis rachada do que xa é a festa do Botelo, e polo tanto xa estamos preparándoa, pero esa xa nos tocará presentala outro ano. Empezamos e arrancamos o xoves 8 coa ruta de pinchos do Botelo, por iso a premura en presentar a festa. De iso xa vos falarán a semana que ven pois a Concelleira de Promoción Económica e Turismo, Alba, e a EVA, que son as dúas, bueno, a institución que está tamén apoiando a ruta de pinchos, pero temos, para poder comezar a festa, temos que vender as entradas, esas 1150 entradas tan solicitadas nos últimos anos. Será o sábado 10, ás 9 da mañá abriremos as portas para a venda de entradas, e como sempre a xente se vai poñer a cola, e como se prevé que o mellor poida facer frío ou chover incluso, en algún momento da noite abriremos o teatro. Cando vexamos que a cola xa é considerable, abriremos o teatro para que a espera sexa como máis confortable. Xa había xente, non sei, eu lóxicamente dende o Concello iso non podemos controlalo, nin impedirlle a ninguén que se poña a facer cola a esa hora, pero, bueno, a ver como vai este ano. Eu supoño que ben. Ese mesmo sábado... Pero a que prezo serían? Efectivamente, temos un pequeno incremento. O Botelo redondea a 30 euros, porque está todo polas nubes, e o prezo público ten que ter un importe, e polo tanto o prezo público nos dá a 30 euros, que non debemos baixalo de 30 euros, ese pequeno incremento, pero mantemos a mesma calidade e o mesmo número de entradas. Ese mesmo sábado día 10 teremos ás 8 da tarde o concerto do Botelo, que neste caso será un concerto do Orfeón Valdeorres, e é como se dixéramos o día que se abre xa para a festa. A ruta do Pincho será como unha prefesta, pero o programa, a festa de actividades culturais empeza ese día. O mércores 14, en colaboración co Cine Club Groucho Mars, teremos a peli do Botelo, que sabedes que sempre ten
temática gastronómica. Neste caso a película elixida é Mi postre favorito. Os xoves teremos a inauguración de unha exposición en colaboración coa Fundación na Sala Banca sobre Mingote. O título da exposición é O enxeño de Antonio Mingote e será ás 8 da tarde na Sala Banca. Que vos dixen os xoves e é o venres. Dixen vos porque inicialmente a tiñamos para os xoves, pero finalmente a puxemos o venres ás 8. E ese mesmo día, ás 9 da tarde, teremos un teatro, que sempre no Botelo sempre temos teatro, unha das maiores producións teatrais que tivemos o ano pasado a través da rede de teatros e auditorios, e será a obra de Ibuprofeno Teatro Reconversión. Ademais, é unha obra que nos la pediron moito, pero eu quería que fose a obra de teatro do Botelo, porque ten un comezo como moi festeiro e por iso a queríamos para ese día. E xa o día grande, ese sábado comenzaremos ás 12, que se me foron aí as horas e a data, co pregón da Festa do Botelo. Este ano o pregoeiro será Luís Padín, sumiller, unha persoa moi comprometida non só co Botelo, sino tamén con Valdeorras e os seus viños, e pois xa na recta final da súa carreira queríamos que aínda en activo pois estivese como embaixador de esa Festa do Botelo en Coruña, porque leva xa varios anos organizándoa da man de José Ángel, que tamén foi pregoeiro do Botelo, e polo tanto queríamos iso, non queríamos deixalo marchar sin que fose o pregoeiro da Festa do Botelo. E a mención de honra deste ano tamén será para Rosa. Teño que ver os apelidos porque, se vos digo Rosa Alonso Fernández, seguro que non sabedes quen é, pero se vos digo Rosa a do buraco, non vai haber dúbida. Rosa leva moitos anos sendo tamén moi embaixadora dos cantos de taberna, porque todos os sábados do Botelo moita xente remata esa festa ali no seu establecemento. Ela tamén está na recta final da súa etapa laboral, e polo tanto queríamos este ano darlle esa mención de honra a ela. O prato forte de ese día será o xantar popular, que reunirá a 1.350 persoas, 1.150 chamemos de afortunados e agraciados por poder conseguir esas entradas, e 150 convidados que nos acompañarán xunto cos cantos de taberna ese día ata ben entrada a tarde. Despois, como todos os anos, e esta creo que é a 10ª edición dos cantos de taberna, a partir das 7 na zona do casco antigo e o malecón estarán dende as 7 da tarde ata as 10, eso en horario oficial. Despois cada quen que faga e que continue a festa ata onde o corpo lle dea, e remataremos con ese programa de actividades o domingo, día 18, ás 8 da tarde, tamén no Teatro Lauro Olmo, con outro valdeorrés a que nos queremos render homenaxe este ano na Festa do Botelo, que é Magín Blanco, con unha proposta moi cercana, porque o que fixo o Magín leva xa 2 anos traducindo moitas das súas letras cando ele era componente de La Rosa, e non conseguiu traer a La Rosa a todo o grupo de La Rosa, pero está acompañado de músicos de gran calidade, e quixemos nesta edición quizáis
unha das máis valdeorresas de toda a festa do Botelo, telo a el poñendo o broche final ou a guinda do pastel nesta 24 edición da festa do Botelo. Dúas patas moi importantes dun banco. Por un lado, un produto de altísima calidad que ademais xa puxo a Valdeorras no mapa gastronómico a nivel nacional, como é o Botelo, despois de 24 edicións. Eu creo que xa pouca xente en España, polo menos en Galicia, pouca xente xa non pode decir que non conoce ou non sabe de que vai isto do Botelo. E ademais este año lle engadimos ao maior experto que temos en Galicia en tema de viños, como é o autor da Guía de Viños de Galicia, que é Luís Padí, pois que máis podemos pedir? E ademais, encima, estando como está o Godello agora mismo a nivel non só nacional, senón internacional. Polo tanto, pois, eu creo que dous produtos de excelencia, como é o Godello e como é o Botelo, que se xuntan e se dan a man neste 17 de xaneiro. Así que felicitar a concelleira, lógicamente, por un programa tan excelso, pediría a xente que disfrute, porque tampouco hai que pedirlle moito, porque a xente eu creo que sabe disfrutar. Todo mundo